Boas, benvidos a outra procesión da miña Semana Santa OVF 2011. Xa estamos en Martes Santo e estamos novamente para transmitir outra procesión desde a Calle Real. Neste caso é a procesión do Cristo da Luz e da Boa Morte que organiza a Orden Terceira de Ferrol. Os comentarios, como sempre, son a cargo de Javier Palio Pérez, organizador. Como sempre fai nesta miña Semana Santa do VF 2011. Aquí temos a primeira parte da procesión e abre o tercio de San Pedro Apóstolo. Ten capuchón rojo, capa roja e traxe blanco, cunha chave no medio do traxe. E detrás ten o tercio de María Magdalena. Aí temos capuchón negro, a blanca, a traxe blanco. Este é o primeiro que aparece na procesión. A procesión consta de 5 tercios e participará só unha imaxe, o titular da procesión, que é o Cristo da Luz e da Boa Morte, ou ben chamado da viaxe, da Boa Viaxe. Está andando a procesión pola Rúa Real e chegando á Plaza de Armas. Aquí temos un novo tercio de ceomo, capuchón blanco, capa e traxe malva. Son 8 cofrades, como os dos tercios. Temos un plano desde a Plaza de Armas. Novamente temos o tercio de San Pedro. Despois, tercio de María Magdalena e tercio de ceomo. Temos aquí un novo tercio de Virgen da Soledad, con 4 cofrades na máis, aunque ten 8. Visten con capuchón negro, traxe e capa negra. E tamén temos o tercio da Cristo da Luz e da Boa Morte. Temos de novo o tercio de María Magdalena e o tercio de ceomo, que prosigue un camiño chegando á Calle Real. Temos aí a imaxe Cristo da Luz e da Boa Morte, ou da Boa Viaxe. Está levada por 4 militares e outros 5 escoltas ao redor do paso. Levan nos ombros, como podedes ver. Aí temos outro plano desde a Rúa Real, máis grande Plaza de Armas. Vemos a imaxe e os distintos tercios da cofradía. Todos os tercios que estamos a ver son da mesma cofradía. Os 5 que ten a propia cofradía. Temos novamente o tercio de ceomo. Aí temos a imaxe. Está pasando polo cruce entre
Magdalena, no, Margarita Pardo de Cela e a Rúa Real. Que lío tío de calles. O resto de que está a morte está capa, traxe e capuchón blanco, pero con rayas malvas. Temos aí a imaxe e a banda, que é a banda do Cristo do Amor. Son os componentes, tiene corneto. Aí temos o plano cercano. Aí novamente temos a imaxe. Detrás a banda do Cristo do Amor. Por Rúa Real. O tercio de Soledad. E prosigue o seu camiño. Chegando o tercio do que estudo daba a morte a Praza de Armas. É imaxe, claro. Aí temos a imaxe de lado. E a banda. Aí temos outro plano de imaxe. Os capuchos. Aí temos outro plano desa Praza de Armas. Os tercios. E a imaxe. Ca banda, claro. Estás acercando a Praza de Armas. E pronto remataremos. Aí temos a imaxe novamente. Entrando a Praza de Armas. E a banda. Como ves, o uniforme da banda é traxe blanco, pantalón blanco, cun fajín malva. Estamos chegando xa ao final da transmisión. Vamos a empezar a despedir.
este tipo carceleiro que colabora a miña Semana Santa VF. Bueno, xa está índose. E vamos a empezar, vamos a despedir. Un saludo a todos e hasta la siguiente.